moi coñecida xa desde o século XVIII mínimo, non? Por toda a comarca, viña xente de Remontes, Terra Moraña, bueno, os que casi somos hoxe aquí os representantes das asociacións, resulta que a partir de aí, evidentemente, houve unha restauración no século XIX e quizáis dese sentimento tan forte agrario, no século XX consolídase nun movimento agrarista bastante importante, non? Bastante significativo. Velaí que, por exemplo, teñamos que polo 1917, coa redacción del Bólido, xornal comarcal no seu momento, que aglutinaba que eran noticias de Barro, noticias de Caldas de Reis, noticias de Cuntis, Moraña, había moitas referencias a Meira, era basicamente por esa razón, non? No ano 1918 é un dos centros agraristas máis importantes da contorna, evidentemente do Concello, e en ese ano o bólido cambia a chamarse el Bólido de Cuntis e está dirixido por Xosé Vázquez Grela. Xosé Vázquez Grela foi unha destas persoas fusiladas, que despois se fará mención, e digamos, unha das persoas que máis aglutinou o movimento agrarista cuntiense e incluso, en certa maneira, para carros comarcal. Dicir tamén que polo ano 1933 o lugar de Meira era un dos lugares por onde o grupo a USG, Unión Socialista Galega, de Xon Xesús González, viña a crear adeptos, buscar xente para o partido e convencer co seu programa electoral. Sabemos que durante tempos remotos, aparte, esta vía de comunicación que une Moraña con Santiago, con Compostela, pasando por Cuntis, Valdevea, Teo, foi unha ruta primeiro militar, despois de mercadorías, despois tamén de agropecuaria, evidentemente, traslado de animais, e incluso durante os tempos da dictadura, do medo, do terror, utilizouse como vía alternativa para levar propaganda e información de grupos clandestinos, ben nacionalistas, ben comunistas. E incluso, eso teño no constatado, políticos actuais, Ferrín, Beiras, Montero, persoas que están na nosa asociación no Fervedoiro, como por exemplo Xosé Ferreiro, que era unha destas persoas ligadas a Antonio Comunista de Troáns, que por auxiliar a unha muller que estaba sendo violada por un policía, reventaronlle o nariz a patadas e estuvo en prisión. E aparte, este lugar tamén servía para trasladar xente, digamos, que estaba máis ou menos perseguida ou observada polos grises e por outros, cara terras de Santiago e terras de Lugo. Creo que pouco máis vos digo. Eu creo que este é un bo lugar tamén para falar un poquinho de memoria, isto é memoria, e agora seguimos a cuneta máis grande de Cuntis. Bueno, é verdad, perdón, comentaba Eva Villaverde hai un momentiño que familiares ou a voz populi de Moraña comentaban que esta vía tamén a empregaban para levar xente de Moraña para toscarlle, zurrarlle na zona de Estacas en Cuntis. O de sempre, os de aquí non nos axusticiaban xeralmente aquí, levábanos a outros lugares, como pasou co tema do alcalde dun concelleiro daqui de Cuntis, Manuel Rodríguez e Sergio González, que os axusticiaron en Silleda. De outros lados traíanos a Cuntis ou